O delegado territorial da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, visitou unha das 62 vivendas beneficiadas co programa de axudas para actuacións de mellora de eficiencia enerxética, nas que a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras destinou preto de 178.000 euros na provincia de Ourense. Estamos na vivenda de Jacobo e Isabel, que moi amablemente nos acollen, que foron un dos 60 beneficiarios da axuda da Xunta de Galicia para mellorar a eficiencia enerxética dos edificios. Foron preto de 178.000 euros para a provincia de Ourense, entón está anunciándose a nova orde de axudas con 2.200.000 euros e acaba o prazo para solicitar o día 8 deste mes de xullo. Estas axudas van dirixidas a persoas físicas propietarias, arrendatarias ou usufrutuarias das vivendas. Estamos bastante encantados ca reforma e o tema das ventanas axudounos bastante e a verdade é que foi unha solicitude fácil de facer e é unha axuda grande para o tema da familia, así que pois moi contentos. Sí, foi unha ayuda moi grande porque al final el coste deste tipo de reformas es amplio, pero merece la pena también por la calidad que tiene y recibir la ayuda. Igual sin la ayuda no hubiera sido posible acceder a ello. As intervencións nas vivendas individuais, xa sexan unifamiliares ou pertencentes a edificios plurifamiliares, teñen como obxectivo reducir a demanda enerxética anual global de calefacción e refrixeración ou reducir o consumo de enerxía primaria non renovable.